Eu tiña moitas ganas e o conselleiro sabe de que nos fixera unha visita oficial á Estrada. A anterior conselleira xa estuvera vendo as instalacións do Centro de Saúde, pero bueno, eu creo que era de xusticia que tanto o Luís Verde, que tamén nos acompaña hoxe aquí, que coñece perfectamente a realidade da Estrada, e o propio conselleiro e todo o personal técnico da consellería, pois nos acompañase para ver cal é a situación actual da infraestrutura e do servicio, non? Porque a veces ou aquí temos falado moitas veces do que é a infraestrutura e o propio edificio, pero tamén o fundamental é o servicio que se presta neste centro de salud, que eu creo que é un dos pioneiros en Galicia, e desde logo así o acreditan todos os recoñecementos que está obtendo a nivel nacional, non? Por eso, antes de nada, mostrar o meu recoñecemento como alcalde e, por suposto, de todos os estradenses polo excelente traballo que están facendo os profesionais médicos deste centro, que hai que destacar, eu sempre digo, son máis de 70, creo recordar que son 74 persoas as que están aquí todos os días atendendo as necesidades dos nosos veciños. Tamén non olvidarnos dos centros periféricos, dos tres centros periféricos que temos en Bea, en Oca e en Codeseda, que conxuntamente eu creo que fan un traballo coordinado extraordinario, non? E sobre todo nun ámbito, nunha materia na que como administracións, tanto a Xunta como o Concello da Estrada, temos que ter unha sensibilidade especial que é a saúde dos nosos veciños, non? En ese caso, creo que temos o mellor equipo médico que pode desexar un concello como da Estrada, un concello xa con máis de 20.000 habitantes, pero tamén é certo que ao mellor o que son as infraestruturas non están á altura do servicio que os propios profesionais prestan, non? É todo importante nesta vida, é importante o servicio, pero tamén é importante a comodidade e que as infraestruturas sexan accesibles para as persoas que utilizan, normalmente xente, moitos deles cunha avanzada idade, que necesitan ter certas comodidades para poderse achegar ao centro de saúde, para poder aparcar ou para poder que os seus acompañantes poden deixar unha persoa nas cercanías, ou simplemente algo tan sencillo como o propio servicio de ambulancia ou de urxencias e de emerxencias, non? Que moitas veces temos visto como nos centros de saúde, no caso da Estrada, está claro que presenta bastantes dificultades, non? Por eso, me gusta que cando alguén fai unha demanda, en este caso o Concello da Estrada, e eu como seu alcalde fai unha demanda de compromiso de inversión por parte da Xunta, tamén me gusta poder velo e poder ver a realidade, non? E poder analizalo. Eu sei que o conselleiro, a parte de ter unha extraordinaria relación personal, eu sei que é un grandísimo conselleiro, foi unha gran decisión e un gran acerto que non tan grande en altura como a min, pero si políticamente é un grandísimo conselleiro e un grandísimo político, porque eu tamén tuve unha suerte de compartir con el moitas cousas en outro ámbito tamén institucional, e sei da súa sensibilidade, da súa cercanía, e por eso me alegro moito de que nos acompañe hoxe aquí, que coñeza a todo o personal médico dos centros de saúde da Estrada, e sobre todo que coñeza a nosa realidade para que poida valorar tamén en a súa xusta medida as reclamacións que dende aquí se lle fan, non? Sei que foi receptivo sempre a todas as cuestións que se lle plantexaron. Sabedes que hai un protocolo firmado que en principio nos une as dúas administracións a colaborar e a traballar no futuro das infraestructuras sanitarias na Estrada. Tamén hai algunhas actuacións que temos comprometidas, algunhas xa se fixeron e outras as temos comprometidas, pero creo que é o momento, e eu creo que neste intre é o momento de empezar a pensar e empezar a falar. Eu sempre o dixen, non son unha persoa de comprometer ni poñer prazos a cuestións que o mellor son alleas ou que se escapan das competencias directas dos que temos que falar ante os medios de comunicación. Creo que non se poden crear tampouco falsas expectativas, pero sí é certo que para nós é un obxectivo importante empezar a marcar prazos realistas en materia de infraestructura sanitaria, sobre todo e fundamentalmente todos estamos pensando no mismo, que é a futura construción do novo Centro de Saúde da Estrada, non? En esa liña, eu espero que empecemos a ter claro cal é o obxectivo e a marcarmos máis ou menos uns plazos realistas e poder cumplir con unha demanda histórica, non? Unha das grandes demandas históricas da nosa sociedade e do noso povo, que ademais día a día vemos como se ve xustificada polos problemas e os inconvenientes que estamos ocasionando os usuarios, os centros de usuario diarios que ten este centro de saúde. Así que moi agradecido, moi contento e convencido de que eu estou seguro que con este conselleiro e con este equipo da consellería conseguiremos ese obxectivo, non? Que marcar esos plazos realistas e intentar cumplir con ese gran compromiso e con ese compromiso ambicioso que é a construción do novo centro de saúde. Evidentemente grandísimo é o alcalde, non? Non son tan grandes,
Pero encantado de estar aquí en la Estrada. Había estado, comentaba antes, fai anos como director provincial do Sergas. Había estado, era Ramón Campos alcalde en aquel momento. E, bueno, estou aquí acompañado do meu equipo, o xerente de área que conocendes, Luis Verde, a xefa territorial Ángeles Feijó, a directora de Recursos Económicos do Río Villachán e Jesús, o jefe de servicio de arquitectura do Sergas. E a verdade que sabemos da gran profesionalidade que hai aquí, temos un magnífico grupo de profesionales traballando con moitos premios, o último fai moi poquiños días en Madrid por parte do Ministerio, que para nós é unha garantía, non? Saber que a población da Estrada está ben tratada porque temos bons profesionales, e agora queremos ir un paso máis alá, non? E tratar de mellorar as instalaciones que funcionaron ben durante moitísimos anos, pero evidentemente que os tempos cambian e hai unha serie de requerimentos que agora necesitan outro tipo de instalación. Por lo tanto, o compromiso da Consellería é facer un novo centro de saúde. O único que teño que pedirlle ao alcalde é a axilidade na posta en disposición da parcela, non? Porque parece que a parcela actual pues, teñen algunha dificultad en canto a tramitación, e por eso, si podemos axilizar e conseguir unha parcela en menos tempo, pues encantados. Temos o plan funcional feito, onde vai a ganar peso dentro de o que é a instalación, pues tema de matronas, non máis espacio para as matronas, para o tema todo de materno-infantil, va a ser unha amplitud maior da que ten fundamentalmente, e sobre todo, como remarcaba o alcalde, accesibilidade. Hoxe un centro de saúde non se pode ter sin accesibilidade, porque temos xente maior, evidentemente aquí a xente que ven sempre en porcentaxe importantes teñen patoloxías, non? Por lo tanto, temos que facer que estando no centro da Estrada, que teña espacio para aparcamento e que non requiera de rampas ou escaleiras que sean dificultes, sino que haya unha instalación o máis, digamos, de planta baixa con un andar, pero que sea un acceso directo. Por lo tanto, desde a Consellería, gracias ao plan, se aprobou fai dos consellos Consello da Xunta de Galicia, o fai ahora mismo 10 días, no xoves pasado, pois por o tema de cumprimento do déficit, unha inversión importante en sanidade. A Xunta decidiu esa parte que, digamos, que fixemos os deberes desde a Xunta, dedicala á sanidade. É un peso importante van a ter os novos centros de salud, van tamén reparacións de centros, van creación e ampliación de hospitais, pero fundamentalmente o que estamos a falar hoxe aquí é que xa na lista estaba o Centro de Saúde da Estrada, o novo centro, con todos estes requerimentos que acabo de comentar. Por eso, como hai excelente relación entre o Concello e a Consellería, vamos a tratar de axilizar e buscar a parcela idónea para dar os resultados que os estradenses merecen, non? Temos o equipo profesional xa en funcionamento e dando esa calidad de servicio, e agora poñamos a instalación en valor, e a nova instalación para que eles podan facelo todavía mellor. Así que os fondos xa están disponibles. Temos para facer xa o proxecto constructivo, que é unha parte importante, porque o que non temos é saber cal é o que vai a costar, non sabemos o que necesitamos, temos o plan funcional, cantas consultas, cantos espacios, pero ahora nos falta facer o proxecto constructivo e decir cantos cartos son. Eso irá no presuposto do 2017. Pero, se axilizamos, pues podemos ter este proxecto pues, o antes posible. Horizonte, a idea próxima, si a posta en marcha normalmente, unha vez iniciado, temos que facer, como decimos, o primeiro é o convenio, firmar o convenio xa con parcela, todo incorporado. A partir de facemos o proxecto, que pode estar pois en 2-3 meses aproximadamente, tamén temos que ver o tema de verán que sempre retrasa un pouquiño, é dicir, hacia final de ano poder ter o proxecto, e como digo, no presuposto de 2017 por xa partida. Canto é a construcción? Pois a construcción, o proceso de licitación e construcción pode ser ano e medio, 2 anos, non, Lourdes? Pode ser. Sí, en torno. Un centro grande como estos, sí. Hai que falar de Estamos falando de 17-18. Final do 18 sí. Sería máximo. Pero, lóxicamente, como en todos, sabendes que as licitacións, unha cousa que se valora sempre é acortar os prazos, non? Nos podemos pôr un prazo de construcción, pero as empresas, para maior puntuación, poden reducir ese prazo. Entón, antes de final de... Estaría
18 estaría funcionando. Seguramente son dous partidas, en 2 anos. Sería no 17, seguramente no 18, en 2 partidas. Jesús. Estamos hablando de unos 1,5 millón de euros, unas cantidades por ahí. Tengo aquí el programa de espacios, de forma que puedo equivocar. Pero o dato mellor, O dato hai que sabelo unha vez que se sabe. mellor por dar algo definitivo, porque preferimos dalo con o proxecto constructivo. 3,5 millones de euros. 3 millones y medio. Por eso que a mí me parecía pouco. Sí. No, eso sería, o sea, é unha estimación do que sería a construcción. Eu quero recordar que o de Marín, non? Que sería moi similar a este. Sí, un poquinho máis, un pouco máis. Un pouco máis el de Marín. Sí, pode ser. Marín debe andar 5 millones por aí. Por eso, sí. Tú e 4, por aí andará, entre 4. Hai aquí ahora o que decía é o plan funcional xa está, que é o que dice o que necesitamos. Ahora ven o proxecto constructivo que va a dar un precio xa aproximado, pero logo na licitación as empresas entre acortar o tempo tamén solen baixar o presuposto, con o cual a final de ano, cando acabamos o proxecto, podemos dar unha cifra aproximada, prácticamente próxima a realidad. Lo que sí os puedo adelantar es que hemos hecho, bueno, pues dimensionado las consultas al número de profesionales, no solo que tenemos ahora, sino a lo que prevemos que podamos necesitar en el futuro. Sabéis que además aquí funcionamos en turno de mañana y tarde, por lo tanto hacer un centro con una determinada dimensión equivale a tenerlo duplicado, o sea, a tener el doble de disponibilidad, ¿no? Y sobre todo generar nuevos espacios para las nuevas prestaciones que damos, ¿no? Pues ahora se hace ecografía en los centros, pues hacemos el programa de la mujer, bueno, este es un centro además donde acuden algunas especialidades, en fin, adaptarlo, bueno, no a las prestaciones que damos ahora, sino también a las que vamos a hacer en el futuro. Como decía, o materno infantil é moi importante, que ahora mismo está limitado, eso é unha das, digamos, máis importante, pero sobre todo tamén, como decía o xerente, eso, modificación de espacios polivalentes que se poden utilizar para máis dunha cousa, e logo a situación, o aparcamento, a accesibilidade, todo isto. Vamos a facer unha revisión global xa con estas unidades, que por eso o plan de espacios é importante, pero tamén é moi importante o proxecto constructivo, que sitúe en cada zona isto. E, lóxicamente, o PAC tamén, que aunque o PAC está relativamente ben dimensionado, pero se van a mellorar funcionalidades seguro, de acceso e tamén de traballo.